Se no Ribeiro presumen de que un dos seus viticultores é o cineasta manchego José Luis Cuerda, a partir de agora, na Ribeira Sacra de Chantada, poderemos presumir de que Javier Bardem ten a súa adega. A fama que nos últimos anos estaba a coller a Ribeira Sacra fixo que unha botella destes caldos fose a caer nas mans do afamado actor, que calificou de supremo o seu sabor. Interesado na orixe deste viño, viuse maravillado pola paisaxe e o complexo proceso de elaboración. Segundo o seu representante, Bardem ten pensado crear unha adega para viños selectos de edición moi limitada. Polo de agora xa mercou varias fincas. Falamos cunha das beneficiarias. Pois nada, hoxe de repente tivemos que vir aquí á notaría porque non contábamos con tal cousa, para nos foi toda unha sorpresa, a verdade estamos contentísimos porque en plena época de crise e veunos a bendición este ano. A verdade non contábamos, pero estamos moi contentos, acabamos de firmar agora, bueno, pois posiblemente vayamos celebrar por aí, igual imos pinchar algo, comer algo, porque a verdade isto é incrível, moita xente ao mellor igual non dá fé delo, perdón eu, Está todo firmado, xa todo arreglado, moi contentos porque ao fin e ao cabo vais a facer algo importante en Chantada, non? Esta xente, pois ao mellor igual non ten nin idea de viños, pero de repente igual fai un viñazo. E chega a facer algo impresionante para que podamos ao mellor exportar ao estranxeiro, ou eu que sei. Beatriz amósase tamén moi ilusionada por ver a xente deste calibre entre as ribeiras. Teño que dicir que me encantaría pois ver a esta xente en persona. Por exemplo, a mí non me importaba nada ver ao Bardem pois cargando nun cesto de uvas, nada, non me importaba nada, ou ver, por exemplo, a Penélope pois polas ribeiras abaixo nuns zapatos de tacos, tamén habíanlle que dar ben, non sei, hai cousas que a un que lle gustarían. Pero entón non tivo oportunidade de velos en persona? Non, en persona non, aquí en principio a primeira toma de contacto tivo o meu pai. O meu pai pois avisou-nos rapidamente a ver se estábamos de acordo, porque a fin e ao cabo a herencia vai ser nosa. O meu pai agora xa non pode traballar os viñedos e decidimos que era a mellor opción, e se aínda por riba non los compra pois un home que ten o peso que ten ese, pois claro, non pensamos un momento, viñemos e firmamos e punto. Porque a cantidade foi boa, non? A cantidade foi sustanciosa, ou sea, eu que máis ou menos vou vivindo, pois a min isto xa me dá para vivir o resto sin traballar nada, e importame tres momentos os recortes e os rebaixos a partir da hora. Eu agora con isto vivo, entendes? Vivo perfectamente, porque isto a nós casi nos jubila, a min e os meus irmãos e ao meu pai como unhas castañuelas, contentísimo, vamos. A pesar de todas as vantaxes que ve Beatriz, algún veciño foi difícil de convencer. Pepe do Reboira ten ali un anaquiño de nada no medio e sempre foi un testán, sabes? Empeñouse en que non quería, que non quería que lle mexara ningún famoso na finca. Bueno, pois, ala, empeñouse, houve problemas grandes, de feito, bueno, casi tuvo que intervir o notario para conseguilo, pero ao final o Pepe do Reboira dixéronlle, pois, se non queres 1000, damosche 2000. E convenceron-no e ao final solucionouse todo, creo que vai todo para diante. A partir de agora, Chantada vai ter nome. Deste xeito, Javier Bardem súmase a todos eses famosos que atoparon un entretemento entre viñas, como foi o caso de José Luis Cuerda no Ribeiro, Julio Iglesias ou Antonio Banderas na Ribeira del Duero ou Joan Manuel Serrat no Priorato e Montsant.